outro pueblo, hai outra raza de castañas, outra clase de castañas, e outro clima, son outras circunstancias, ou está máis alto o pueblo, ou está máis cerca do río, simplemente eso xa cambia totalmente o sabor tanto das castañas como de cualquier produto. Aquí, non sei, se compras, se venden castañas de fora ou de cualquier lado, tú comes esas castañas e saben, non teñen sabor, o sea, saben como a fariña, o sea, como a madeira. E aquí esa unha castaña está dulce, ten aroma, ten sabor. É como cualquier cosa da horta que plantas aquí. Se tú comes un tomate de aquí, sabe a tomate. Se compras un tomate do Carrefour, sabe a plástico. Sí, claro.